Sanxenxo afánase na posta a punto das súas praias. O Concello ten varias actuacións en marcha nos seus areais que roldan os 100.000 euros. Destaca a intervención en Silgar. Aquí están a moverse 10.000 metros cúbicos de area que fora desprazada polos temporais do inverno. Que tal? Moi boa noite. O Concello tamén actúa, por exemplo, en área de Agra e en Lavapanos. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Netflix, A3 Media e Bambú Producciones terán que pagar 15.000 euros a Laureano Oubiña por atentar contra a súa intimidade. Así o decidiu a Audiencia Provincial de Pontevedra. Tamén terán que retirar da serie Fariña a escena de sexo que fora denunciada. A Xunta de Galicia convoca un concurso para a digitalización das etaps. Pretende crear unha rede autonómica de estacións digitais para optimizar os sistemas de abastecemento de auga. Pontevedra prepara a 8ª edición da súa Festa dos Libros. Contará con 13 librarías, 100 autores e ao redor de 90 actividades. Unhas 40 embarcacións participarán na 23 edición da Regata Frinsa. A proba celébrase este sábado e consistirá nun percorrido polo interior da Ría de Arousa con saída e chegada ao Náutico de Ribeira. As rapazas do Arxil mudan por un día o baloncesto polo Dragon Boat en recordo de Maite Méndez. Esta mañá saíron remar acompañadas polo equipo Libélulas da Escola de Piragüismo Ciudad de Pontevedra. Estamos nas novas do día. Comezamos. Novo capítulo da batalla xudicial que Laureano Oubiña mantén aberta contra a serie Fariña. A sección terceira da Audiencia Provincial de Pontevedra admitiu a trámite parcialmente o recurso presentado polo seu abogado. Agora Netflix, A3 Media e Bambú Producciones terán que pagarlle unha indemnización de 15.000 euros por atentar contra a súa intimidade. Ademais, deberán eliminar a escena de sexo na que aparece o personaxe baseado en Oubiña coa actriz que interpreta que fora a súa muller, a falecida Esther Lago. A secuencia non poderá aparecer en ningunha das plataformas nas que se emita a serie. Ademais, Antena 3 terá que dar conta do fallo no seu informativo das 9 da noite. Deste xeito, a Audiencia Provincial leva contraria en parte o xulgado de Vila García, que en febreiro deste ano desestimaba a demanda interposta por Oubiña. O Concello de Boiro vende publicar unha convocatoria da oferta de emprego público para cubrir as vacantes na Policía Local. En total son 7 prazas que permitirán cubrir as xubilacións que non se repoñían dende o ano 2009. Esta situación derivou nunha importante merma do cadro de persoal no corpo policial, insuficiente para dar cobertura a todas as quendas. En 2019 realizouse a primeira convocatoria. Daquela sairán 4 prazas, das que só se cubrirán 2 por solicitar excedencia aos outros 2 axentes no momento da incorporación. De xeito paralelo a este proceso, a semana pasada publicouse no DOGA a convocatoria de 6 prazas de quenda libre e unha por mobilidade que se incorporarán no ano 2025, unha vez rematen as prácticas na Academia Galega de Seguridade Pública. O Concello de Sanxenxo traballa para que a praia de Silgar ofreza a súa mellor versión este verán. Hoxe iniciou un movimento de 10.000 metros cúbicos de area na zona leste do areal. O obxectivo recuperar o seu perfil orixinal e ampliar a zona de desfrute, despois de que os temporais do inverno desprazaran o árido á zona máis alta, cubrindo pasarelas e lavapés. A maquinaria xa traballa na praia de Silgar para poñela a punto de cara a tempada forte do verán. O Concello de Sanxenxo iniciou un movimento de 10.000 metros cúbicos de area na zona leste do areal para recuperar o seu perfil orixinal e ampliar a zona de desfrute. Esos 10.000 metros cúbicos de area van a permitir que nesa zona este da praia haxa máis espacio de praia seca, por lo tanto os turistas poidan unha praia tan emblemática e urbana como é de Silgar disfrutala con moito máis espacio que non ver cousas aí por raras. A actuación ten un custo de 48.000 euros e está previsto que remate este sábado 29. Os traballos están a realizarse con 2 dumpers, unha excavadora e un camión que devolverán ao seu lugar a área desprazada polos temporais do inverno. Os temporales que hubo no inverno
verano a area subeu moi para arriba, sobre todo nesta zona daqui do centro da praia hacia a zona este, hacia o lado esquerdo, menando o mar, e esa zona que facemos é pois, rebaixar a area, como se pode comprobar no muro, que quedou a barallilla enterrada, por lavapés e eso, e mandarlo máis hacia espacio para ter máis praia na zona máis estreita da praia. Sanxenxo tamén está a realizar traballos de mantemento noutras praias. Por exemplo, en área de Agra, en Dorrón, están a acondicionar a actual rampla, dotándoa de maior anchura e accesibilidade coa colocación dunha lousa de cemento rugoso. Tamén se instalarán unhas escaleiras para salvar a pendente de entrada á praia. A actuación ten un custo que rolda os 3.000 euros. E ao final estamos facendo nós cousas que tiñan que facer outras administracións, pero bueno, nós debémonos ás persoas daqui, aos turistas, e o que facemos son esforzos económicos moi importantes para resolver temas que xurxen pois, nas orellas do mar. En Sanxenxo pois, temos 17 bandeiras azuis, temos uns serenais magníficos e hai que invertir cartos aí para que estén as praias en perfecto estado. Ademais, mañá está previsto que se inicien os traballos de reparación do muro da praia de Lavapanos, que presenta un alto risco de caída. Neste caso, o investimento será de preto de 40.000 euros. A conselleira de Medio Ambiente visitaba esta mañá Edar da Pobra para coñecer o sistema de digitalización xa implantado en 27 das 28 depuradoras que xestiona Augas de Galicia. Ángeles Vázquez anunciou a convocatoria dun concurso para incorporar tamén este sistema ás estacións de tratamento de auga. O Diario Oficial de Galicia vende publicar a convocatoria dun concurso dotado con 5,5 millóns de euros para que os concellos de menos de 20.000 habitantes poidan implantar o sistema de digitalización nas ETAPs. Opción que van ter todos os concellos de menos de 20.000 habitantes, que veñen a ser máis do 90%, para tamén digitalizar, e en este caso as ETAPs. Falamos de abastecemento, falamos de auga, e aí pois estarán a disposición ao longo de todo un mes para posibles dúbidas que poidan ter, pero non deben de perder esta oportunidade. E non debemos de perder a oportunidade porque a auga ven a ser é un tesouro. Aínda que chova en Galicia, o que temos que ser e controladores desa auga, da calidad das augas, e procurar ese abastecemento en todos os eidos, pero tamén sabemos que chega o verán e hai épocas de concentración de poboación e aí temos que ser o suficientemente eficientes. Tras implantar este sistema en 27 das 28 edar dependentes de Augas de Galicia, a Xunta busca agora replicalo no abastecemento, creando unha rede autonómica de estacións digitais para facer un seguimento continuo dos sistemas. A Xunta de Galicia, a través de Augas de Galicia, ven facendo os seus estudios e son uns estudios que concluíron nesa digitalización nas 27 das 28 edares das cales pois é responsable directa. E agora pois queremos afondar máis. Para que nos sirve digitalizar pois as edares? Primeiro, pois para facer un control de todo o que está saindo, do que entra e do que sae en tempo real, ver si hai certas incidencias, como atallar esas incidencias e ao final pois cumplir con eses parámetros que temos establecidos e dos cales sempre temos que ir a máis polo beneficio dos cidadáns e por suposto nunca podemos permitir pasarnos dos establecidos. A Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático lembrou que a aposta da Xunta pola digitalización das infraestructuras do ciclo da auga busca garantir a prestación duns servizos eficaces e eficientes, optimizando o uso da auga e preservando a súa calidade en tempo real. O Concello de Pontevedra avanza na resolución e a aprobación de novas licenzas urbanísticas para a cidade e a súa contorna. Mañá xoves, a Xunta de Goberno local dará luz verde a distintas solicitudes que van dende a limpeza do muro de Santa Clara á construción do novo edificio de 33 vivendas na rúa Virxinia Pereira. Tamén a concesión dunha licenza urbanística para a execución de obras de construción, acondicionamento e instalación dun pabillón auxiliar e uso terciario no Pazo de Miradores en Salcedo, espazo que se destinará á organización de eventos.
Non estamos a vivir un momento como no ano 2008, xusto antes do reventamento da burbulla inmobiliaria, pero sí que hai iniciativas que se está movendo a cousa, digamos. E iso, pois, para nós é interesante, porque aparte de que, bueno, pois vai haber máis vivendas no mercado, por outra banda o que está é movendo o mercado da construción, está xerando novos postos de traballo, estáse fomentando que nova xente veña a vivir a Pontevedra. A empresa Morningstar Sustainalytics concede a ENCE 93 puntos sobre 100 en cuestións ambientais, sociais e de gobernanza. O informe destaca as políticas da pasteira nestes eidos, así como a súa estrategia de sustentabilidade. Ademais, valoran positivamente a reducción do consumo de auga por tonelada de celulosa producida nas dúas biofábricas que ENCE ten en Navia e Pontevedra. Dende a pasteira, pola súa banda, aseguran que a sustentabilidade é un piar da súa actividade, incorporada á súa visión de empresa do sector da celulosa e do da enerxía renovable. Aseguran que nos últimos tempos o seu traballo diríxese a impulsar a descarbonización e contribuir á economía circular. A comarca do Salnés estrea bus turístico. Trátase do proxecto Tintilán, unha iniciativa posta en marcha polos emprendedores Beatriz Castro e Antonio Luaña. Está previsto que o vehículo faga un percorrido de 114 kilómetros con 28 paradas, pasando por 10 municipios distintos. O obxectivo, explican, é achegar aos visitantes os sitios máis destacados da zona. O autobús ten un total de 60 prazas. Comezará a realizar as súas viaxes en xullo. De feito, a primeira será o día 1. Ademais, despedirá a tempada o 31 de agosto. O percorrido será circular con 5 expedicións ao día e o viaxeiro poderá subir e baixar cando queira. Durante a ruta, todos os pasaxeiros terán disponible un sistema de audioguía que dará diferentes detalles das zonas que se visiten. Non en van, o percorrido pasará por máis de 150 recursos turísticos repartidos por todo o Salnés. A nosa responsabilidade é facer un turismo sustentable, con produtos como este. Distribuílo durante o ano. Aquí pódese vir os 12 meses do ano. E pódense visitar moitísimos sitios que están por descubrir en Galicia, sin esquecer destinos como este, moi coñecidos, que poden seguir sendo utilizados, que cada vez terán máis atractivos, pero Galicia é moi grande para visitar moitísimos sitios. E se facemos iso, seguiremos tendo moitísimo éxito. E este turismo, que agora mesmo é máis do 13% do noso Produto Interior Bruto, pode seguir medrando con sentidiño e de xeito sustentable, e pode ser unha enorme riqueza para Galicia. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. A Deputación da Coruña destina preto de 300.000 euros a asociacións sen ánimo de lucro que realicen investimentos culturais ao longo de 2024. O Boletín Oficial da Provincia publicou hoxe a resolución da concesión definitiva a 90 entidades. As axudas oscilan entre os 1.500 e os 14.000 euros e irán destinadas a mellorar equipamentos, reformas dos locais ou compra de material técnico e artístico para desenvolver os diferentes programas culturais. Entre os beneficiarios das subvencións figuran varias entidades do Barbanza, como as asociacións culturais Mar de Muros, Terra de Outes, Barbantia, a Real e Ilustre Confraría da Dorna e diversas AMPAs dos centros educativos da Bisbarra. As librarías volverán ser as protagonistas da Festa dos Libros de Pontevedra, que este ano celebra a súa 8ª edición. A cita desenvolverase do 5 ao 7 de xullo. Na carpa que se instalará na Praza da Ferrería estarán presentes 13 librarías da cidade cos seus stands e pasarán máis dun 100 de autores. Ademais, a programación contempla 90 actividades para todos os públicos. Pontevedra é a cidade galega con máis librerías per cápita e esta, además de ser a Festa dos Libros, é a súa festa. Eles son quen fan que esta Festa dos Libros sexa tan especial como é. Coa Federación de Libreiros era típica carpa, xa nin era carpa, non eran stands así que non tiñan ningún aliciente para que a xente tuvera esta gana de vir como veñen agora a Festa dos Libros. Está moi ben creada, moi ben feita,
moi ben atendida. Un espacio tamén de convivencia con respecto a todos en xeral, non? Como ben decía, pois é un día importante para nós, é un día no que celebramos pois tamén que somos libreiros e que nos gusta a nosa profesión e sobre todo pois tamén a cultura que hai que potenciar, e eu creo que a festa préstase a iso, non? A xerar un espazo onde a cultura está moi exposta, moi visible, moi accesible, e sobre todo eu quería destacar que é unha festa para todo o público. Entre os autores que pasarán pola Festa dos Libros Pontevedresa para presentar as súas obras figuran nomes como Manuel Jaboi, Sara Vila, Ledicia Costas, Ángeles Caballero ou Cristina Sánchez Andrade. Ademais, a programación inclúe distintas propostas como unha actividade dirixida por Eva Mejuto na que participarán 4 autoras con libros centrados nas mulleres. Outras iniciativas enmarcadas nesta festa son un vermú organizado por Pinto Maragota coa poeta María Carmen Caramés, unha sesión de Enfiando Lectura organizada pola Libraría Paz, un debate literario ao redor da figura de Luisa Villalta ou un encontro titulado A Primeira Vez. Tamén haberá propostas relacionadas con outras disciplinas como o Cafeciño Endró, no que a Libraría Seijas nos anima a tomar un café e debuxar mentre se responde ás propostas creativas plantexadas por Alba Blanco ou o taller Urban Sketchers, organizado pola Libraría Cao. O Concello da Pobra incrementará este verán a súa oferta turística coa fin de ofrecer unha experiencia máis completa aos visitantes. Ademais da cultura marítima enfocada na ría, desenvolveránse diversas actividades para poñer en valor a Serra do Barbanza. Entre as principais novidades da oferta turística da Pobra destaca a posta en marcha dun servizo de buses ao Miradoiro da Curotiña e ao Río Pedras en varias datas de xullo e agosto. E como novidade este ano, pois temos un bus lanzadeira que vai a facer a conexión entre o centro da vila e o Miradoiro da Curotiña e tamén coas piscinas naturais. Sairá determinados días a determinadas horas e fará iso, pois levar persoas dentro do centro da vila ata estes dous recursos turísticos. No que respecta aos recursos naturais, repetiránse as viaxes en catamarán ao Parque Nacional das Illas Atlánticas, así como as visitas guiadas á contorna das piscinas naturais do Río Pedras. Volverá a haber as rutas guiadas polo Río das Pedras. Será o venres 26 de xullo, venres 9 de agosto e mércores 14 de agosto. Serán durante a mañá guiadas por Joaquín Rubal e o oficial de Galicia. A ruta ten unha dificultade media alta e recomendada para maiores de 12 anos. O prezo por persoa é de 15 euros. É preciso a reserva na oficina de turismo. Os visitantes disfrutarán tamén dos tesouros da nosa ría, ben participando nos obradoiros de marisqueo na Praia dos Areos ou ben a bordo do veleiro Mascato. Imos ter a oportunidade de novo de navegar pola ría da Arousa no veleiro Mascato. Vai ser a partir do día 13 de xullo e ato 18 de agosto durante os sábados e domingos. Como sempre, haberá 4 viaxes no día, ás 11, a 1, ás 5 e ás 7, e o custo por persoa é de 15 euros ás persoas adultas e os menores de 12 anos pagarán 10 euros. Como sempre, recomendamos facer unha reserva previa a través da oficina de turismo ou das canles habituais do correo electrónico ou dos teléfonos da oficina de turismo. Os interesados en obter máis información ou reservar praza en calquera destas actividades poden facelo na Casa Mariñeira ou no enderezo electrónico turismo@apobra.gal. O Concello de Ribeira festexará o Día do Orgullo cunha campaña en defensa da liberdade. Ademais do acto institucional previsto, para este venres haberá actuacións musicais, obradoiros e unha exposición bibliográfica. Como todos os anos, Ribeira porá en marcha unha campaña en defensa dos dereitos e da liberdade con motivo do Día do Orgullo. O acto institucional terá lugar o venres a mediodía no Centro Cultural Lustres Rivas. Xa pola noite celebrarase unha festa na Praza da Porta do Sol coa actuación de Señora DJ a partir das 11 da noite. O acto principal do Concello vai a ser o acto institucional, onde o Concello quere facer un posicionamento en torno á defensa dos dereitos e do colectivo LGTBI, e será o mismo día que o día da conmemoración, que é o día 28 de xuño ás 12 do mediodía. Será no Centro Cultural Lustres Rivas. Pola noite teremos unha actuación festiva de celebración onde actuará
a señora DJ, que tamén é unha actuación que está moi vinculada a esta celebración. O programa complementarase con talleres sobre diversidade sexual que se desenvolverán o mércores día 3 en diversas rúas do casco urbano en horario de mañá. En paralelo, poderase visitar ata o día 5 de xullo unha exposición sobre temática LGTBI na Biblioteca Municipal. Ademais desta campaña propia denominada Ribeira con Orgullo, o Concello adírese á campaña da Deputación da Coruña baixo o lema Liberdade de ser e de sentir. Dentro do Concello de Ribeira sumámonos a esa campaña da Deputación da Coruña denominada Liberdade de ser e de sentir para dicir que Ribeira é unha cidade tolerante, aberta e que está orgullosa de ser diversa. A diversidade afectivo-sexual é algo que nos implica a toda a sociedade por igual e, por tanto, debemos lanzar desde os poderes públicos unha mensaxe de tolerancia e de respeto cara ás diferentes persoas, independentemente da súa condición afectivo-sexual. A Pobra retrocederá esta fin de semana ata o Entroido para celebrar a súa choqueirada de verán. Será o sábado 29 durante toda a xornada na que, ademais dos disfraces, a música e as actividades de lecer serán tamén as protagonistas. A charanga Castrexo será encargada de amenizar a sesión vermú, dando paso aos dous concertos que terán lugar pola tarde. Leite con Jalletas actuará a partir das 7 na Praza de Maura e de Cuncas nos Xardíns Vallenclán ás 8:30. Pola noite a festa trasladarase ata a Praza Alcalde II Durán cunha sesión a cargo de Discomóvil Chocolate a partir das 10:30. Unhas 40 embarcacións participarán este sábado no 23ª Regata Frinsa. Consistirá nun percorrido polo interior da ría no que 2 catamaráns acompañarán os regatistas para que o público poida desfrutar da regata. O empeño persoal de Ramiro Carregal por manter viva esta proba fixo que a Regata Frinsa cumprise xa os 23 anos de vida en plena forma. Así evidencia o alto nivel e índice de participación cunhas 30 embarcacións xa inscritas e previsión de que poidan superar as 40. Destacar que esta regata está teniendo cada vez una mayor importancia y no solo en el número de participantes. En este momento ya hay inscritos 30 barcos de alto nivel y esperamos llegar a los 40 barcos tranquilamente. Y a pesar de esos 40 barcos y barcos con mucho nivel, barcos regateros, como decimos nosotros, hay también un alto nivel de patrones, de patrones y tripulación. O percorrido decidirase o propio día da regata en función das condicións meteorolóxicas entre os 3 posibles itinerarios. El recorrido que vamos a escoger, de los 3 que tenemos planificados, será el recorrido número 1, que es la salida va a ser aquí en las inmediaciones del puerto deportivo de Ribeira. Habrá una boya de desmarque y el recorrido será ir hacia la señal de Castro por babor, Rúa por babor y una boya de posición en el interior de la ría, que viraremos también por babor y volveremos otra vez a la boya señal del Castro por babor y llegaremos aquí a la meta que estará aquí en las proximidades del puerto de Ribeira. Ademais das embarcacións participantes nas 3 categorías, sairán do Porto Deportivo de Ribeira 2 catamaráns para que o público poda ver aos regatistas en plena acción. Voy a hacer una regata diferente a todos. Todos ven salir a los regatistas y los ven llegar, tanto los regalos familiares como el público. Y de esta vez dije, pongo unos catamaranes y van acompañando la regata y por primera vez ven cómo se regatea. Y eso fue un éxito enorme, porque al mismo tiempo que van en la regata también lo pasan bien, porque van a jugar las conservas Frinsa, para mí las mejores del mundo. Unha vez finalizada a competición, ao redor das 3 da tarde, terá lugar a entrega de premios e un almorzo mariñeiro para todos os participantes e convidados. O Grove quere encher de actividades todo o seu verán. Este ano estrean 3 propostas deportivas, torneos de fútbol praia, vólei praia e baloncesto 3x3, que se celebrarán a fines de xullo e principios de agosto. Y esperamos que sean uns partidos veraniegos, amistosos,
será un torneo mixto, poden participar rapazas tamén. O importante é disfrutalo e non hai ningún título en xogo, ningún premio económico importante, senón son as propostas de ocio deportivas para o verán para disfrutar. Queremos, como sempre, activar a través do deporte, activar o que é un pouco, bueno, pois unha proposta máis no que é o programa veraniego do Concello de Grove. Iniciamos tamén a partir dos xoves que ven, pois os xoves musicales e toda a actividade cultural, turística, acompañada normalmente a programación de verán, e este ano incorporamos estas novedades como estes torneos. O primeiro en celebrarse será o torneo de fútbol praia na praia da Lanzada durante a fin de semana do 20 e 21 de xullo. O 27 e 28 será o de vólei desta volta no Areal das Pipas. Finalmente pechará o torneo de baloncesto 3x3 que terá lugar na pista de Terra de Porto. As inscricións para as 3 competicións abren este venres. Os interesados poden consultar toda a información nas webs de Visito Grove e torneosogrove.com. A maiores, o Concello prepara outras propostas relacionadas co deporte e o caso das sesións de Tai Chi e Zumba que se celebrarán tamén na praia da Lanzada e na explanada do Corgo. Mañá diferente para as xogadoras do Club de Baloncesto Arxil de Pontevedra. Hoxe toda a plantilla participou nunha actividade en colaboración coa Escola de Piragüismo Ciudad de Pontevedra. Saíron navegar nos barcos Dragón xunto ás libélulas, o equipo composto por mulleres con cancro de mama. Un xeito de recordar a Maite Méndez, histórica adestradora do Arxil, falecida este mes de abril. O legado de Maite Méndez segue ben presente. 2 meses despois do falecemento da histórica adestradora do Arxil, hoxe o seu equipo participou nunha actividade diferente no seu recordo. Imos facer a actividade de Dragon Boat, basicamente porque a miña nai, que era a xefa do club, faleceu este ano e levaba moito tempo querendo facela, pois en honra a ela viñamos a facelo cas nenas. As rapazas de toda a plantilla embarcaron nos Dragon Boats da Escola de Piragüismo Ciudad de Pontevedra, unha modalidade do piragüismo que mestura o kayak e a canoa. Van remando dun lado solo, pero van sentados. Os dragóns forman o 20 persoas remando ou 10, e despois un tambor e un timón. O timón é o que leva a embarcación dereito e o tambor, é o que marca o ritmo na embarcación. Fixérono ademais acompañadas das integrantes das libélulas, o equipo do Ciudad de Pontevedra composto por mulleres con cancro de mama ou sobreviventes desta enfermidade. Maite, vale, que foi unha persoa moi importante no Arxil, amiga das libélulas do noso clube. Con toda a súa ilusión e forza de voluntade practican o Dragon Boat. Unha oportunidade para estas rapazas de achegarse a un deporte ben distinto ao seu, o baloncesto. Ben, están así un pouco nerviosas porque non saben que van facer, pero ben, con ganas de probar cousas novas e divertirse. Vamos a ir en Dragon Boat a pasar por el río Lérez. Es algo como de piragüismo. Que en el kayak remas en los 2 lados y en el piragüismo en solo uno. Sí, pues parece divertida, parece guai. O que quedou claro é que se moveron como peixes na auga, cambiando as canchas polo río Lérez e a pelota polo remo. Cos deportes rematamos este repaso da actualidade en Canal Rías Baixas. As novas do día volven mañá con máis información a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.